A economía mundial está pasando por un momento de incertidumbre sen precedentes e todo se debe á política errática de Donald Trump, unha política errática que acaba de ser calificada polo goberno de China como un chiste. Un chiste porque unha política que empezou con os arancéis ese país asiático do 10% chegou hasta o 145% e agora parece que se está reconsiderando a posibilidade de volver a ese 10%. Este exemplo é ni máis ni menos unha mostra do que pasa cando a ultradereita chega ao poder. Esa ultradereita que ahora mesmo en España está calada, que non está a dicir nada, que non está a defender o país, como lle está pasando tamén ao Partido Popular. O Partido Popular, sempre que hai unha crise, optou por os recortes, nunca por medidas de axuda ás empresas, de axuda á cidadanía. En España ocorre o contrario, cando houve o problema da Covid, co problema da Dana, cos problemas do volcán, incluso todos os problemas que houve neste país recibiron a axuda do goberno. Ahora mismo, co plan de resposta e relanzamento comercial do Goberno de España hai 14.100 millóns a dispor e, por outra parte, hai gobernos autonómicos que tamén están actuando. É o exemplo de Cataluña con 1.500 millóns de euros ou mesmo en Asturias, donde se está facendo reunións cos axentes sociais e cos partidos políticos. Que está pasando en Galicia? Pois que Rueda ni sequera se reúne cos partidos políticos. O que lle pedimos a Rueda, igual que a Feijóo, é que apoyen este Real Decreto que permitirá poñer eses 14.100 millóns a dispor do tecido empresarial e tamén da economía española e que se dediquen a facer algo útil por este país en lugar de bloquealo unha e outra vez.